Boa tarde, dámoslles a benvida ao Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela, onde terá lugar a entrega das medallas de honra do Consello da Cultura Galega 2022. No transcurso deste acto, haberá 3 intervencións musicais interpretadas pola mezzosoprano Irene Zas, acompañada ao piano por Alejo Amoedo. A primeira peza é Lúa descolorida, de Rosalía de Castro, e música de Juan Durán. A segunda é Canzón de cuna para Rosalía Castro, morta, de Federico García Lorca, e música de Isidro Maiztegui. A derradeira é Lela, de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, con música de Rosendo Mato Hermida e arranxos de Juan Durán. Comeza a sesión coa lectura da acta de concesión por parte da secretaria da institución, Dolores Vilavedra. Boas tardes. Reunida o 19 de outubro de 2021 ás 11 horas na sede do Consello da Cultura Galega a súa comisión executiva e a proposta da presidenta, acordouse propoñer ao Pleno da institución a concesión da Medalla de Honra do Consello da Cultura Galega a Luís García Montero e Elena González Fernández. A proposta foi ratificada polo Pleno da institución na reunión celebrada o 27 de outubro dese mesmo ano. Intervén a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez. Señor Presidente do Parlamento de Galicia, vicerrector da Universidade de Santiago, noso anfitrión e representación do señor reitor Antonio López, que neste momento asiste a un acto académico inexcusable, mas envía un afectuoso saúdo aos nosos homenaxeados e a todos os presentes. Obrigas inexcusables son tamén as que, contra o que estaba previsto, manteñen lonxe o presidente honorífico do Consello da Cultura Galega, Alberto Núñez Feijóo, e acompáñame na mesa Xosé Manuel Núñez Seixas e Rebeca Blanco Rotea, vicepresidente e vogal da Executiva do Consello da Cultura Galega. Queridos Luís e Elena, autoridades, amigos e familiares dos dous homenaxeados, membros do plenario do Consello da Cultura Galega, miñas donas, meus señores. Eu podería entoar aquí, con Valentín Paz Andrade, o canto do pobo disperso. E Breogán partiu das néboas e das ondas peregrino a poboar as illas presentidas. Sempre ramos de vida derramarse, sempre sangue de povos a escoarse, sempre deixar de ser para ser noutros. Ou ben, xa que estamos no ano de Florencio Delgado Gurriarán, lembrar con el, como presidenta do Consello da Cultura Galega, que Galicia é infinda. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Galicia só limita coa saudade, elástica fronteira que serve para o tempo e para o espazo, onde un galego está, atópase ela. Tanto ten que falemos da Galicia espallada, da Galicia infinda, do pobo disperso, ou que outrora soñásemos coa Galicia ideal alegmar. Contemplamos Galicia como unha nación transterritorial como consecuencia da emigración secular, dos exilios e das novas diásporas, pois ela está ali onde estean os galegos e galegas, vivindo o seu presente e labrando o seu futuro cunha man tendida á terra e coa outra termando da sociedade que os acolle. E, por iso, desde o Consello da Cultura Galega, esforzámonos en facer ver que a Galicia interior, ancorada nesta antiga terra que sempre foi de noso, e a Galicia exterior, acadada por todos os camiños do mar e da terra, son partes dun único ecosistema cultural trabado en equilibrio e interdependencia sen a limitación das fronteiras físicas. Neste empeño nunca estamos sós, pois por fortuna contamos con sólidos apoios na miríada de galegos e galegas espallados polo mundo. É o caso de Elena González Fernández, un dos nosos esteos en Cataluña. Grazas, Elena,
Por tanto, e durante tantos anos, sempre disposta, sempre tecendo, sempre sumando, sempre firme como un norai. Ti és máis ca unha ponte, és o abrazo entre dúas nacións e dúas culturas irmás. És un faro que alumea desde o outro mare para todo o mundo a cultura da nosa tribo. Beizón e longa vida. Aprendemos dos nosos devanceiros a amar e a requentar unha cultura ben enraizada na tradición e asemada aberta ao mundo. Unha cultura capaz de manter a súa identidade e de falar en pé de igualdade con outras culturas e outros povos, con todos os cidadáns do mundo, e por iso capaz de interesalos desde a súa autenticidade e grazas a unha creatividade incesante que a renova cada día. Unha cultura cosmopolita no sentido máis xenuíno da palabra e por iso tamén capaz de saltar por riba das diferenzas nacionais e de florecer en calquera outro lugar onde habiten os galegos e galegas, acomodándose facilmente aos novos aires e costumes. Unha cultura propia nun Estado plurinacional, plurilingüístico e pluricultural, que na Península Ibérica comparte espazo co portugués. Unha cultura que, ademais, fala desde o corazón dun pobo para todos os vosos xenerosos. Dío con mellores palabras del Emilio. Sei que o lembran. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, se os nosos soños son iguais, como un Iomanche falo. Comprende-o ben, desde o cerne máis íntimo, Luís García Montero, poeta, profesor e amante da cultura, sen que nós tivésemos que impartir doutrina nin agallar ningún tipo de estrategia de convencemento. Cultura, tolerancia e democracia en estado puro. Para o entendemento entre as linguas e culturas ibéricas, foi unha fortuna o seu nomeamento como director do Instituto Cervantes. Para nós, foi un privilexio que o seu mandato e o noso fosen indo a par desde o mesmo verán do ano 2018, porque nos deu a ocasión de falarmos como irmáns para avanzar nun camiño de respeto e tolerancia entre as linguas e culturas e de facérmolo nun ambiente de franqueza e complicidades que cada día labran novos afectos deses que contribúen a consolidar un vínculo sólido. Beizón Luís, porque a túa bonomía e a túa excelencia intelectual iluminan non só a institución que agora dirixes, senón a cantos compartimos contigo o soño do aprecio e respeto pola pluralidade lingüística e cultural. É por iso, para min, unha honra presidir o plenario do Consello da Cultura Galega que tomou por unanimidade o acordo de recoñecer o voso labor a prol do diálogo entre a cultura galega e outras culturas irmáns, fraternalmente, por enriba de muros e valados que non están nos nosos corazóns. Porque cada un, á vosa maneira, contribuídes a derrubar o mito bíblico que contempla a diversidade lingüística como unha maldición deitada sobre a humanidade, en lugar de contemplar a diversidade lingüística como unha magnífica diversidade de identidades e de culturas. Porque ambos nos axudades a atender, desde o Consello da Cultura Galega, as redes da tolerancia, da fraternidade, da cultura entendida con mayúsculas e sin ningún tipo de adxetivos.
Vaise proceder agora á entrega das medallas e dos diplomas correspondentes. Medalla de honra do Consello da Cultura Galega a Elena González Fernández, fai a laudatio María Xosé Porteiro, membro do plenario e directora do Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos. Entrega a medalla á presidenta do Consello da Cultura Galega. Boas noites, presidenta, autoridades, homenaxeada e homenaxeado, señores, señoras. Procedo a dar lectura ás adhesións que persoas e institucións que hoxe non poden estar connosco dirixiron desde a distancia a nosa presidenta Rosario Álvarez. Chégannos desde a Universidade de Barcelona, da man do seu reitor, Joan Guardia Olmos, do seu decano, Javier Velaza, e da súa directora de departamento, Gabriela Gabañin, en representación dos seus compañeiros e compañeiras. As súas adhesións coinciden en salientar a importancia da contribución continuada de Elena González a esa universidade, e máis o orgullo e satisfacción por este recoñecemento desde Galicia, que alcanza con ela a toda a sección de estudos galegos e portugueses. Igualmente, desde Varsovia, a presidenta da Asociación Internacional de Estudos Galegos, Ana Garrido González, dinos que sen Elena González, moitas das redes que sosteñen os estudos galegos fora e dentro de Galicia simplemente non existirían. A vida non é sempre unha travesía ben informada. Hai moitas maneiras de ver os mapas, pero ben ve o que mira dúas veces a mesma paisaxe. Neste pensamento de Xoana Torres atopamos un paralelismo acaído para comprender e valorar o traballo de Elena González Fernández, que se artella basicamente arredor da crítica literaria feminista, a cultura popular e a teoría das emocións, establecendo anexos, interseccións, lazos entre diversas identidades e o feminismo. A literatura galega e o estudo das relacións culturais entre Galicia e Cataluña son para ela un interese permanente. Galega de Vigo, doutora en Filoloxía Románica e académica correspondente da Academia Galega, é profesora titular de Estudos Galegos e Portugueses na Universidade de Barcelona. Especializada en poesía contemporánea e crítica literaria feminista, dirixe o ADUC, Centro de Investigación, Teoría, Xénero, Sexualidade, na Universidade de Barcelona, como xa dixemos. Ali dirixiu o Centro Dona e Literatura e fundou e dirixiu Abriu, Estudos de Textualidade do Brasil, Galicia e Portugal. Na súa actividade intensa, extensa, coherente e profunda, imos destacar algunhas cousas. Elas e o Paraugas Totalizador, escritora Xénero e Nación, unha das súas obras, e con María Xesús Lama, do sentimento a conciencia de Galicia, epistolario cruzado por Ramón Piñeiro con Basilio Losada. Ten publicado traballos sobre Luis Seoane, Luz Pozo Garza, Manuel Antonio, Rosalía de Castro, Rompente, Virginia Woolf, a historia feminista da literatura española ou a poesía galega dos anos 90. Formou parte do equipo de redacción dos 4 volumes do Dicionario da Literatura Galega dirixido por Dolores Vilavedra e traduciu ao galego Capital da Dor, de Paul Éluard, con Laurence Brault.
Como editora, publicou en Icaria con María do Cebreiro Rábade a monografía Canon e Subversión, la obra narrativa de Rosalía de Castro, participou no Consello Editorial da colección de poesía O Latido Absoluto, dirixida por Fran Alonso, e fai crítica literaria en Grial e máis cousas que o tempo non nos permite relatar todas. Para que a xenerosidade sexa verdadeira, hai que dalo todo e sentilo como se non custase nada, diz que dixera Simón de Beauvoir. Hoxe atopa todo sentido esta aseveración aplicada a Elena González, muller sabia, desinteresada e xenerosa, a quen agradecemos todo o tempo, esforzo e dedicación que ven compartindo cos afáns e misión do Consello da Cultura Galega. Na súa ética, alén dun firme compromiso intelectual, percibimos a constante da sororidade e a teima por seguir revisando identidades contiguas como xénero, etnicidade ou clase. Esta é a ocasión de proclamalo, de poñela como exemplo, de congratulármonos por contar co talento e gozar co talante de Elena González, tamén muller cristal atravesada por unha patria, apropiándonos dos versos de Lupe Gómez que ela tamén coñece. A respecto da súa prolongada e proveitosa colaboración co Consello da Cultura, agradecemos públicamente e coa solemnidade que a ocasión require a súa permanente disponibilidade para aceptar encargas especiais, a súa actitude proactiva para propoñer e asumir retos, a súa capacidade inmensa para funcionar en equipo e sempre coa empatía precisa para tecer redes e complicidades. Así o ratifica a súa implicación no desenvolvemento da área de feminismo que incorporou a Comisión Temporal de Igualdade, creada e alentada en 2007 pola filósofa feminista María Xosé Agra e consolidada en 2019 coa creación do Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos. Xa en 2009, con Ana Romaní, concibira un clásico na programación feminista desta casa, a xornada anual de pioneiras e andainas, onde se repasan a vida e a obra de mulleres vivas que abriron camiños, sobre as que se elabora unha cartografía dos documentos que marcan fitos nas súas vidas e se reflexiona sobre os seus ámbitos de actuación con perspectiva histórica e actual. Na primeira edición, dedicada a Xoana Torres, fixo a lectura comparada de Adiós María. En 2014, analizou a obra poética de Xela Arias e Luisa Villalta en Letras Interartes, Proxectos na fin de século, e en 2016 falounos de Catherine March en Ler como feminista. En 2013 formou parte do Comité Científico do Congreso Internacional Rosalía de Castro no século XXI, unha nova ollada, que propiciaba unha interpretación global da figura e da obra rosalianas, integrando con coherencia dimensións a todas aquelas silenciadas ou infravaloradas. En 2014 participou como experta distinguida no noso libro do Día das Letras Galegas cun traballo para Loia, estudo crítico, publicación sobre a revista galega alternativa co mesmo nome, editada entre 1975 e 1978, na que se atopan as primeiras expresións poéticas de Lois Pereiro. Desde 2014 coordina con Marían Mariño Costales, documentalista e técnica do CEDIF, a hemeroteca digital de revistas feministas A Saia, que coeditamos co ADUC, Centro de Investigación, Teoría, Xénero e Sexualidade. Esta colaboración, que tamén nace da man de María Xosé Agra, leva recuperadas 18 cabeceiras, entre elas a Festa da Palabra Silenciada ou Andaina, nun traballo coa perspectiva feminista e do movimento LGTBI, perspectiva fundamental para o tratamento da documentación dos debates sobre o suxeito político do feminismo en Galicia, as accións vindicativas e as ferramentas e estrategias fosen organizadas ou non, que procuraban transformar, entre outros, o discurso da nación e do patriarcado, preocupación que tamén se aprecia no seu traballo co epistolario de Rosalía de Castro. Outro eido no que Elena González tivo un papel clave foi na consolidación da Asociación Internacional de Estudos Galegos, unhas veces en primeira liña e outras non tanto, evidenciando a súa vocación de ultrapasar fronteiras, na procura de formar redes, tecer alianzas e construir pontes. Elena González Fernández é das nosas imprescindibles. E ao falar dela, non podemos rematar sen citar a Rosalía de Castro, pois que ela tamén é, como a nosa poeta, dona de seu. Dona do seu pensamento e constructora do noso como reflexo dunha posición perante a vida que consegue inspirar, impregnar as vidas das outras. É tamén unha referente entre as nosas diaspóricas, palabra non inventado que hoxe acuñamos aquí, porque construe Galicia desde a súa querida Cataluña, a patria mediterránea da muller que naceu atlántica,
Cataluña, que acubilla e recoñece os valores múltiplos deste intelectual tamén activista, que non se acomoda, que pisa a rúa e participa do común, ven no seu Andrés de Comesaña do Vigo natal, nos parques composteláns, na beiramar condal, nas aulas ou nos cafés, entre libros e conversas, orientando, conducindo, compartindo e marcando rumbos para sumar novas mans ao coñecemento e amor pola nosa cultura, entendida como un espazo amplo, tanto como a propia Galicia se estende e se fai profunda. Porque Helena é galega por ius sanguini e por ius soli, por destino e por vontade, resida onde resida, sempre vinculada, sempre dedicada, sempre disposta para a acción como unha das Penélopes que falaron coa voz de Xoana, xa sabedes, porque existe a maxia e pode ser de todas. A que tanto novelo e tanta historia? Helena, en nós, contigo, tamén navegar. Polo seu saber, pola súa vontade de partillar a fondura do seu coñecemento e por un compromiso que nos chega na dupla dirección Galicia-Feminismo, estamos perante a combinación perfecta. Fórmula iniciática que abre pontes de conexión entre alentos e vontades que unidos moven montañas. Xa anunciara a antropóloga Margaret Mead. Xa máis dubidedes de que un pequeno grupo de persoas pensantes e comprometidas podan cambiar o mundo. De feito, son as únicas que algunha vez o lograron. É simple, só se trata de traballar para desterrarmos a indiferenza, para movermos montañas, para transformarmos o mundo. Niso ti, Helena, representasnos e queremos dicircho aos 4 ventos con esta medalla que, como se dixo, por honrarte, nos honra. Vou ler porque estou afeita ás clases de 3 horas e ninguén quererá estar aquí tanto tempo. Presidenta, autoridades, amigas, Dolores Vilavedra, que alanca son da min desde o principio dos tempos, Xoán González Millán, alón de Esteas. Hai 30 anos saiu o primeiro número do Anuario de Estudios Literarios Galegos e por aí comezou todo. De Barcelona a Compostela veño para recibir e agradecer a honra que me fai o Consello da Cultura Galega coa entrega dunha medalla moi prezada. Prezada porque é maquía escollida e porque outorga unha institución que sacha e arrenda na cultura galega como Agra Aberta. Recíboa como unha máis da tribo galega ciscada polo mundo adiante e como honra que lle facedes o equipo de estudos galegos e portugueses da Universidade de Barcelona e a cantas persoas desde aí fixeron súa cultura e a lingua galegas. Basilio Losada, o noso querido Basilio, cando soubo a nova telefonou de seguida para compartir a súa alegría. Volveu chamar hoxe. Pronunciou palabras que me pareceron tan emocionantes que querería repetir e fago miñas. El dixo, este é un recoñecemento a tanto labor que levamos feito desde hai anos. Benvido sexa. Algo levamos feito, sí, desde a Universidade de Barcelona, co apoio do lectorado de galego. Cursos para alumnado universitario, cursos abertos de lingua galega, o proxecto Galauda para ensinar cultura galega na educación secundaria de Cataluña,
o Canal Estudos Galegos en Vieiros, o Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos en 2003, o taller de traducción do galego e o portugués o catalán, o ciclo Non un mes Rosalía de Castro, a revista científica Abriu, estudos de textualidade do Brasil, Galicia e Portugal, a colección de plaquets de traducción Letras Galegas, e aínda algo máis. Hai agora 20 anos fomos precursoras das letras galegas deste ano, as de Florencio Delgado Gurriarán. Na Galería Sargadelos de Barcelona fixemos as primeiras xornadas de estudo e lectura pública. A Universidade acollía así a proposta de Anxo Baranga, a quen un libro lle presentou a un veciño seu de Córgomo o que el non coñecía porque estaba no exilio. Agora que penso, Chus, se cadra, visto o éxito, debíamos ir pensando en facer outras xornadas de algunha escritora que estea máis ou menos descoñecida e a ver se así, dentro duns anos, a Academia escolle para as letras galegas. Era ben que non nos fixeran esperar tanto. Diría que os labores e os días nos centros de estudo galegos ciscados polo mundo han ser máis ou menos por un igual. Se cadra en Barcelona algo máis intensos porque houve un tempo en que éramos unha tropa. Desde 1994 pasamos 11 lectoras e aínda así tivemos tamén algunhas baixas dolorosas. Non son poucos os atrancos que afectan as universidades rexidas polos rankings, a sospeitosa devaluación das humanidades, a precarización laboral e un aumento preocupante das enfermidades crónicas entre o persoal investigador nos comezos da súa carreira académica. Sabían vostedes que enferman máis elas ca eles? Nesta travesía, onde houbo de todo, contamos coa mellor capitana, Elena Losada. Elena Losada coidou de nós e dos estudos de galego e de portugués con xenerosidade extrema, intelixencia estratéxica e a súa sabia retranca. Ao pouco de chegar a Barcelona, tiven a oportunidade de entrar en contacto co Centre Donai Literatura dirixido por Marta Sagarra, a investigadora máis completa que coñezo. Canda especialistas dentro deste centro en literaturas diversas, en filosofía e historia, bebín con sede as teorías de xénero e sexualidade e aí mudou a miña idea dos estudos galegos. Tiven, digamos, un momento Otero Pedrallo, un momento arredor de nosoutras. Porque coa teoría feminista na man como ferramenta e unha chea de interrogantes, poden apreciar a inxente capacidade que tivo o feminismo galego para abrir espazos, promover voces e tamén influir de maneira intelixente no seu contexto. Non se le ven a engano, non estou dicindo que Galicia sexa un paraíso feminista, aínda. Pero había un traballo feito polas redes feministas que non se apreciaba e dai saiu non só a miña tese, senón tamén un camiño investigador. Aprendí no centro, polo tanto, a mirar de outra maneira o lugar de onde eu procedía. Aprendín tamén o poder da teoría e da paixón nos estudos exteriores. Cóntolles. Unha escritora francesa, Hélène Cixous, lê a obra dunha brasileira, Clarice Lispector. Cixous escribe un comentario arrebatador sobre Lispector e convertía nunha autora popular nos círculos feministas. Andando o tempo non demasiado, convértese en clásica das letras brasileiras e en icona internacional. Hai alguén por aí que queira facer de Cixous cunha escritora galega? Aquel centro medrou e agora chamase ADUC, Centro de Recerca, Teoría, Xénero e Sexualidade, e teño a sorte de ser a súa directora. ADUC é un nome paradoxal, poden procuralo no dicionario, pero a responsabilidade da directora é clariña. Termar dun espazo onde as investigadoras e os investigadores transiten cos seus coñecementos sen cancelas. Ela tamén debe, e fago se podo, sempre que podo, resolver as ríxidas burocracias e acoller estadías de investigadoras do mundo. En ADUC, a investigación sobre literatura e cultura galegas transita entre iguais, en complexo de periferia. Por iso, Xoana Torres e Ana Romaní, entre outras, forman parte da praza común, como María Mercé Marsal, por exemplo. Por certo que Marsal, que escribiu tamén en galego, non sigo. Marsal, o caso é que, entre outras cousas, lé a obra de Rosalía de Castro. Le a obra de Rosalía e rouballe un verso. Se o mar tivera barandas. Xa saben, non ten mal, en literatura roubar un verso dun poema para facer outro non é un delito cando se fai en homenaxe, claro. Marsal colle aquel verso e opera a maxia.
O pranto da viúva de Vivo convértese nun canto os arrodeos do desexo e o amor lésbico. Traduzo o comenzo do poema. Traduzo mal. Se o mar, di Marsal, se o mar tivera barandas e marcos a reviravolta do ceo, había saber onde procurarte e non había de ir. En catalán soa moito mellor, claro. Se al mar tingués baranas e al tom del cel mullons, prou sabía on sarcarta, mes no hi vindría, no. Ben, quen é esta? É o que recibe esta honra e aínda pedicha, como verán despois. Son o que Pierre Bourdieu e Didier Eribon e Martin Leibovici denominan tránsfuga. Galega en Cataluña, catalán en Galicia, un cu de mal asento, cun pé fora e outro dentro, ou, como di a teoría francesa, a persoa que pasa dunha comunidade a outra e conserva unha marca de diferenza, non se asimila, queda no entre dous. Quen soubo verlle o potencial a esta posición intermedia é María Xosé Agra, filósofa feminista moi recoñecida fora e aquí pouco lida. Debémoslle a publicación por xunto da súa obra ciscada en libros e revistas. Agra, que se cadra é costureira na intimidade, dispuxo a tea e os fíos precisos para que o Consello crease a hemeroteca digital a Saia e a coeditase con ADUC. Con María Mariño levamos desde 2014, como xa se dixo, editando unha cabeceira tras outra e aínda nos faltan cada día máis. Teño unha nova, por certo, teño que contarcho. Imos cos desafíos. Unha película de Margarita Ledo, unha película de Margarita Ledo, A cicatriz branca, levoume a pensar que a emigración é un trauma constitutivo da sociedade galega. Dixo Xavier Queipo que na actualidade a emigración non é tan traumática grazas aos medios de transporte e comunicación. Por iso a actual chámalle emigración con H. E con iso non nega nin as tristuras nin a saudade. Se a emigración xa non é o que era, a proxección dos estudos galegos no exterior tamén precisa remuda. Coido que non se pode seguir só como modelo cultural onde os lectorados asumen por completo o labor de embaixadas culturais esquecendo que teñen de universitarias. Suxiro que non nos conformemos só coa divulgación da cultura nin coa Oficina de Información Turística e Difusión da Cultura Galega. Precisamos tamén cultura viva no tecido da cidade onde están os lectorados, para interesar no que se ofrece desde a universidade. Non deixo de pensar en como o manga transformou a unha xeración que o queren saber todo do Xapón e tamén queren aprender xaponés. Pensei que non hai receita única, pero os lectorados deberían ser puntos preferentes para acompañar con máis cultura nos lugares de costume dos locais. O recente ano xacobeo veu cun orzamento xeneroso que se afirmaba na fórmula do soft power cultural e é lexítimo ter como obxectivo o fomento turístico. Claro, aínda que sei que isto pensamos desde a experiencia barcelonesa, se é masivo resulta pouco sostible. O xacobeo enfocado só ao turismo e o turismo tan masivo non só non é sostible, como decía, senón que non alimenta a industria cultural galega e teima na imaxe exótica e alleada de Galicia. Do feminismo aprendemos o valor do singular, tamén os perigos da estrategia de todo pola visibilidade. Debería ser unha prioridade promocionar a industria cultural galega no exterior en cada lugar conforme aos intereses da cidade. Os lectorados poden acompañar, pero non poden facer ese labor. Penso tamén que habería que reforzar eses núcleos universitarios que complementan e poñen en valor o coñecemento novo que se crea nas universidades galegas. A investigación que facemos no exterior con recursos e financiamento do exterior é para a cultura galega. E compre mellorar as condicións tamén do valioso capital humano que se envía aos lectorados, apoiar as persoas. Ata agora só pensamos, ou polo menos pensamos de maneira preferente na figura do lector como alguén que se encarga da docencia e da difusión. Hai aínda outras posibilidades por explorar que pasan por apoiar a investigación nova nos estudos galegos. Poño un exemplo. Con tanto entusiasmo como discreción, a Fundación Mir Puig apoia novas investigadoras postdoutorais de ADUC. Cree no proxecto, nas persoas, na creación de coñecemento. Esa é unha fórmula que nos cumpriría analizar, non necesariamente copiar, porque temos unha responsabilidade coa xente que formamos.
Sei que os asuntos exteriores non se rexen con política de Twitter, nin coa pasión dunha proclama e que queren vagar e a asemblea. Ben, mellor vou calando, non sexa que alguén tome de tránsfuga pola lectura popular, me pensen que son unha traidora e me retiren a medalla agora que xa estou rematando o discurso. Non é privilexio cativo ter por profesión a paixón polo estudo, mais este é un tránsito que se fixo en compañía. Peneiro entre tantas investigadoras e investigadores que cumpriría mencionar de Varsovia a Cork, de Bos Aires a Santa Bárbara, de Francia ao Brasil, que fan un traballo valioso, valiosísimo pola cultura galega no exterior. Por iso, esta honra é tamén de Elena Losada, de Marta Segarra e de María Xesús Lama, cómplices imprescindibles na encrucillada dos estudos galegos co de xénero e sexualidade. Un cachiño é teu, deixar iso aos domingos. E vai dedicada, claro, á tribo de Comesaña, unha parroquia que empeza onde remata o casco urbano de Vigo. Vai para Elena e Mucha, fillas do Paxuriño, e para Jaime, neto da Maturranca. Vai para o meu pai, vai para a miña madriña e vai para a miña nai, que non pode estar, pero como se estivese. Grazas.
Medalla de honra do Consello da Cultura Galega a Luís García Montero. Fai a laudatio Dolores Vilavedra, secretaria do plenario. Entrega a medalla a presidenta do Consello da Cultura Galega. Boas tardes. Filólogo de formación e de corazón, o granadino Luís García Montero é tamén, sobre todo, coñecido como poeta. Luís descubre a poesía sendo adolescente nas lecturas de Machado e de Federico García Lorca, un Lorca que seu pai atesouraba na biblioteca familiar, onde guardaba as súas obras completas e que daquela deslumbrou, e cito textualmente, a un adolescente que se converteu en visitante asiduo da Huerta de San Vicente, a vivenda estival da familia de Federico, a quen aquel rapaz tomou como modelo para escribir os seus poemas primeirizos de formación. Para Luís, e isto viviuno, contao el, como unha revelación, nese momento, cito, dedicarme a la poesía era tamén dedicarme a reconstruir la ciudad que había sido derrotada por la guerra civil. Dende entón, entre ambos poetas, Luís, Federico, Luís, establécese un vencello profundísimo e tanto é así que eu sospeito que dos innumerables premios que Luís García Montero recibiu ao longo da súa vida e dos que lle quedan aínda por recibir, ocupa un espazo privilexiado no seu corazón o García Lorca que lle foi concedido en 2008. Antes dese, o Adonais, o Loewe ou o Nacional de Poesía recoñeceran xa a súa voz poética. Unha voz que empezamos a escoitar a comezos dos 80. Primeiro, xunto coa doutros rapaces novos como el, que na Granada deses anos e inspirándose nas reflexións de Juan de Mairena, Machado de novo, afanábanse sobre todo en explorar a dimensión histórica da literatura, nun momento en que o que predominaba nas líricas peninsulares, tamén na galega, era a preocupación pola ruptura e a renovación formal. A proposta poética do grupo etiquetouse como outra ou nova sentimentalidade, xustamente porque entendía esta, os sentimentos, como unha construción histórica. Desta convicción deducíase unha urxencia, a de que para cambiar a literatura era preciso mudar primeiro a maneira de entender e de sentir, por exemplo, o amor. Por certo, que precursores eran eses rapaces que tan ben souberon intuir algo que últimamente nos fixeron ver as diferentes teorías das emocións, que estas son un elemento psicolóxico, pero aínda máis un produto cultural e social. Así, Luís escolle a figuración realista como un xeito de artellar unha poesía chegada á experiencia do cotiá, máis sen renunciar a facer seu o legado dunha vanguarda que terá en Alberti e Lorca os seus puntos de converxencia. Eles son, de algún xeito, os alicerces sobre os que o poeta irá soerguendo paseniño o seu lugar poético, ese lugar de conjurados, las palabras, como el diría. Esta escolla, digamos, estética non é incompatible co feito de que Luís García Montero entenda a escritura como interpelación, en feliz definición de quen é unha das grandes especialistas na súa obra, Laura Escarano, comprometido cunha cotidianeidade na que reivindica o dereito a sermos suxeitos da historia e a necesidade de refundarmos os nosos vínculos sociais para topar un sentido ao noso existir. Nesa cotidianeidade, permítanme a ousadía de anosar agora as súas palabras, cito, a literatura non pode esquecer que nunca está soa en casa, non pode esquecer a súa historicidade radical. A casa é sempre a rúa. Seguramente esta gran lección que Luís aprendeu de quen foi o seu mestre de vida e de literatura e guía nas angueiras académicas Juan Carlos Rodríguez, cuxa memoria queremos tamén convocar hoxe aquí, como a de quen foi un seu gran amigo, o poeta galego Ramiro Fonte, a quen Luís lle prologou en 1990 unha escolma poética publicada na colección Mallot Amarillo da Diputación de Granada, colección que o propio Luís orientaba daquela. E a Ramiro tamén lle dedicou o poema Fotografías veladas da chuvia que se recolle en habitaciones separadas. Neste recordar os seres queridos que nos faltan, emociónanos pensar na muller que lle ensinou a Luís e a nós por obra e graza dos seus poemas que, cito, o amor non sabe discutir mentras discute
e perde os paraugas nos días de chuvia. Ese amor que acontece como un disparo de gracia. Beizón a memoria de Almudena Grandes que evocamos cuns versos de Luís. Que arda a lembranza nunha aperta como tempo caído ao xirar sobor do tempo. Porque Luís García Montero non só se interesa pola poesía galega, senón que tamén quere falar, como poden escoitar, no noso idioma. E así, en 2018, a editorial Tulipa publicou, traducidos por Isaac Xubín, 50 poemas agrupados baixo o título O dono do derradeiro minuto, un verso no que o poeta evoca a súa máxima ambición nesta vida. Ser o dono do derradeiro minuto, do minuto que falta para dicir que sí, para dicir que non, para chegar despois ao outro lado de todo o que afirmo e o que nego. E as súas lecciones de poesía para niños inquietos, publicadas originalmente en 1999, apareceron traducidas ao galego por Luciano Rodríguez en 2020, nunha fermosísima edición titulada Leccións de poesía para nenas e nenos inquietos. Neste caso, compre salientar o esforzo feito por ofrecer todo o aparato de citas e exemplos que nesa obra se manexan con referencias de voces galegas, de Rosalía a Xulio Valcárcel, pasando por Cabanillas, Cunqueiro, Aquilino ou Celso Emilio Ferreiro. A vida e a obra de Luís García Montero non se poden entender sen a palabra compromiso. E así, se na actualidade Luís colabora no digital Infolibre, a súa presenza neste medio debe valorarse non só, pero tamén, como unha mostra explícita do seu compromiso coa liberdade de expresión e coa defensa da independencia e da honestidade do labor comunicativo e informativo. O seu xeito de entender o compromiso político e a militancia levou a Luís a aceptar ir na lista de Izquierda Unida ás eleccións europeas de 2004 ou a encabezar en 2015 a candidatura de Izquierda Unida á Comunidade de Madrid. Coa mesma valentía, en 2018 daba un paso adiante na política institucional e asumía a dirección do Instituto Cervantes. A relación entre o Instituto Cervantes e o Consello da Cultura Galega vén de vello. En 2010, sendo directora daquel Carmen Cafarel, ambas institucións asinaron un primeiro protocolo de colaboración ao abeiro do cal puidemos levar a nosa exposición Os Adeuses ao Brasil e, en concreto, as cidades de Sao Paulo, Río, Brasilia, Curitiba, Belo Horizonte, Manaus, Pernambuco e Salvador de Bahía. E tamén a exposición Outros verbos, novas lecturas, Valle Inclán traducido a Roma e Lisboa. O Cervantes ocupouse sempre de acollelas nas súas instalacións ou ben, cando non dispuña de instalacións propias, como aconteceu nalgunha das cidades do Brasil, exerceu como eficacísimo embaixador da nosa cultura para conseguirnos outros espazos nos que facela visible coa dignidade que merece. Beizón aos funcionarios e funcionarias que tanta axuda nos prestaron e nos prestan sempre. Por certo que nese marco de colaboración institucional, en 2013, o Consello da Cultura Galega e a Xunta de Galicia celebraron na madrileña sede do Cervantes o 150 aniversario da publicación dos Cantares Gallegos Rosalianos. No ciclo de conferencias conmemorativas, Luís disertou sobre Rosalía de Castro e a poesía española contemporánea. Unha Rosalía que el considera, cito, unha das poetas que máis me ha formado e a quen reivindica non só como mestra, sino tamén como precursora. A chegada de Luís ao Instituto deulle un pulo notable ao vencello xa existente entre ambas institucións. A partir de entón, reforzado por un novo marco de colaboración entre as 4 linguas oficiais do Estado español que callou na sinatura o 26 de maio de 2020 do primeiro acordo de colaboración entre o Cervantes, o Instituto Ramon Llull, o Etxepare Euskal Institutua e o Consello da Cultura Galega. O acordo materializaba a firme convicción de que en nese momento ocupaba a dirección do Instituto, Luís García Montero, de que unha das riquezas do Estado español é dispor de 4 linguas propias, que son expresión de diferentes culturas e de que é responsabilidade do Instituto promovelas e espallalas. Dende entón, o seu compromiso e o da institución que dirixe con este principio é indesmaiable e, polo que o galego e o Consello da Cultura Galega se refire, materializouse en reiteradas ocasións. Velaí, por exemplo, o apoio prestado en Nova York para desenvolver un amplo abano de actividades arredor da exposición Os Adeuses, instalada en xaneiro e febreiro de 2019 no Museo da Migración en Ellis Island.
A hospitalidade do Instituto permitiunos organizar un ciclo de novo cinema galego ou discutir co público neoiorquino cuestións como a xestión da memoria histórica por parte da sociedade galega ou o papel da emigración na configuración histórica da nosa identidade colectiva. Tamén nesta nova etapa se puideron escoitar voces galegas nos actos de conmemoración do Día Europeo das Linguas promovidos polo Instituto en Berlín no ano 2020 ou en Nápoles no 2021. E en setembro de 2021, cando o Parlamento Español acolleu o acto conmemorativo do 30 aniversario do Cervantes, os versos galegos do poema Irmaus de Celso Emilio Ferreiro soaron na Cámara na voz dunha diputada, igual que se escoitaron voces poéticas en catalán, euskera, castelán ou asturiano, nunha polifonía que é a voz na que fala a diversidade e que é a única arma que pode derrubar fronteiras. Prezado Luís, por todo isto, pola túa firmeza no recoñecemento da nosa lingua e da nosa cultura, e de todas e cada unha das linguas nas que os seres humanos defenden os seus dereitos, e polos valores que esa firmeza implica de compromiso coa diversidade e de solidaridade con quen habita as marxes, sexan persoas ou culturas, o Consello da Cultura Galega ten a honra de concederche a súa medalla. Autoridades, presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices, presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, gustaríame comezar dándolle as grazas de corazón por este recoñecemento que estou a recibir hoxe e que me implica unha vez máis na miña admiración pola cultura galega. Confeso que, xunto á honra que isto supón, celebro a alegría engadida de compartir este recoñecemento coa profesora Elena González, que tanto fixo por subliñar a importancia das escritoras no ámbito galego e moito máis aló. Yo nací en la tierra de Federico García Lorca y me impresiona hoy estar aquí en este Paraninfo como una persona educada en la universidad, como una persona educada en el entendimiento de las lenguas como un valor indiscutible de la convivencia democrática. Entre las cosas que recibí en su buena herencia, la herencia de Federico García Lorca, encontré enseguida a Rosalía de Castro, la admiración por Rosalía de Castro. En uno de sus poemas juveniles, Salutación elegíaca a Rosalía de Castro, ya Lorca envió el sol del sur a Galicia y habló de la tristeza. No es un mal detalle, porque cuando se juntan la vocación y la dedicación, cuando la vocación está debajo de un empleo, de un oficio, de un cargo, el sentido de la vergüenza es fundamental. Y yo estoy convencido de que el sentido de la vergüenza es una de las grandes razones de la evolución poética que busca la verdad y la honestidad. El romanticismo español nos había acostumbrado a las declaraciones impudorosas, a los gritos de dolor, a la retórica hueca.
hasta el punto de dar sentido en la mentira a los sentimientos que afectaban al corazón. Y en ese momento poetas como Gustavo Adolfo Bécquer o como Rosalía de Castro prefirieron alejarse del dolor hueco para hablar de tristeza, la interioridad como verdad frente a la retórica. Y esa lección aprendida por puro sentido de la vergüenza pasó de Rosalía de Castro, por ejemplo, a autores como Antonio Machado, como Juan Ramón Jiménez y, desde luego, a Federico García Lorca. Y el sentido de la vergüenza y de la honestidad, además, fundamentó la necesidad de la rebeldía como una afirmación interior de la dignidad humana. Había que consolidar la dignidad humana y eso nos acerca siempre a los marginados, a los débiles, a los perseguidos. Rafael Alberti, viajando por Castilla, escribió en La Amante: «Castellanos de Castilla, nunca habéis visto la mar». Bueno, se estaba refiriendo, claro, a castellanos de Castilla, tratade ben os galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Yo estoy convencido de que la afirmación de Federico García Lorca en favor de los gitanos andaluces, de los marginados, tiene que ver con esta necesidad de mirar a la gente que van como rosas y vuelven ennegrecidos. Y este sentimiento es lo que hace que la honestidad y el sentido de la vergüenza nos mantengan en una firmeza digna de la rebeldía. Es el sentido de los poetas. Recuerdo una vez más a Rosalía: «Non coidaréis xa os rosales que teño seus, nin os pombos que sequen como eu me seco, que morran como eu me morro». La relación entre Galicia y Federico García Lorca la he encontrado en muchas ocasiones. Por ejemplo, en un libro de Manuel Rivas, Os libros arden mal, de 2006, cuando narra la quema de libros después del golpe de Estado, cuando van a caer sobre las llamas los 6 poemas galegos de Federico García Lorca, editados por Nós e ilustrados por Seoane, de pronto se nos recuerda que en la misma noche de agosto de 1936 fueron ejecutados Ángel Casas, alcalde de Santiago, y el poeta Federico García Lorca, el poeta que había escrito en galego ayudado por Blanco Amol o por Ernesto Guerra da Cal. Y escribió sus poemas galegos: «Chove en Santiago meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecido o sol». Desde luego que las entidades no son cerradas y que el intercambio es fundamental. Me ha quedado a mí claro en la mañana de hoy, cuando acudí al aeropuerto de Madrid en un día de lluvia insistente y aterricé en Galicia y en Santiago con un sol propio de esa Andalucía que García Lorca mandó a Galicia. Al recordar a Manuel Rivas, recuerdo que la admiración por la cultura galega, por la cultura gallega, va desde los grandes maestros hasta los más jóvenes. Grandes maestros como Manuel Curros Enríquez, Castelao, Celso Emilio Ferreiro, Méndez Ferrín, pero también gente de mi tiempo con la que he convivido, como Víctor Fernández Freixanes, Suso del Toro, Xulio Barcárcel, Miguel Anxo, Fernán Bello, Xavier Soane, Ramiro Fonte, Luisa Castro o la jovencísima Alba Cid, que estuvo con nosotros en Nápoles en el pasado 26 de septiembre
en la celebración del Día de las Lenguas Europeas. He tenido la suerte, además, de contar con traductores como Isaac Chubín o Luciano Rodríguez, que han puesto mis palabras en gallego, y la suerte de contar con maestros como Basilio Losada, como Carlos Casares, como Ramón Villares, como Ramón Rozas o como Jesús Alonso Montero. Con Jesús Alonso Montero, además, aprendí a decir 10 de marzo. El respeto a la diversidad es la mejor manera de vivir un espacio literario común. Es la cultura democrática. Y esto es lo que intentamos desde el Instituto Cervantes y es por lo que yo aposté, ayudado por la Secretaría General, por la Dirección de Cultura y por la Dirección Académica. El Instituto Cervantes tiene como tarea la divulgación, la enseñanza de todas las lenguas y culturas que forman parte del Estado español, de sus nacionalidades y de sus regiones. Y en este sentido, debemos estar orgullosos de que el español sea la segunda lengua más habitada del mundo en hablantes nativos, 500 millones después del chino mandarín. Pero debemos ser conscientes también de que las lenguas hegemónicas deben aprender a convivir, a enriquecerse y a apoyar a las lenguas no hegemónicas. Y esa es nuestra tarea. Una tarea que tiene que ver con el espíritu europeo, porque mientras en otras comunidades se ha apostado por el English only, la Comunidad Europea apostó por la diversidad lingüística, por la riqueza de la pluralidad lingüística, nos convoca cada 26 de septiembre a celebrar la diversidad lingüística y firmó una carta en defensa de las lenguas minoritarias como defensa del enriquecimiento de la cultura. Y los que apostamos por esto no estamos apostando por nada nuevo, estamos mirando al pasado como la mejor manera de comprometernos con el futuro. Es sencillo recordar aquí a Alfonso X el Sabio, un rey nacido en Toledo, que tanta importancia tuvo en la codificación del castellano y que escribía cantigas en galaico portugués porque era la lengua de la poesía. Y los filólogos hemos estudiado de qué forma el Camino de Santiago supuso un territorio de extensión como lengua vehicular del castellano. Los que nos dedicamos a las relaciones internacionales, la diplomacia cultural, caminamos constantemente por la ruta jacobea, dejando nuestra experiencia y recogiendo experiencia de cada lugar hacia el que pasamos. Por todo eso, para mí y para el Instituto Cervantes es una alegría cotidiana colaborar con el Consello da Cultura Galega y es hoy un honor muy especial recibir esta medalla, que agradezco en este momento de corazón. Y hasta el punto lo agradezco que me voy a permitir acabar recitando un pequeño poema mío en lengua gallega de ese libro O dono do derradeiro minuto que publicó la editorial Tulipa gracias a Isabel Patiño y a Antón Sobral. Es un epitafio en el que yo me encuentro con tranquilidad a la hora de pensar el sentido de mis días. Perdoáronlle moito os seus libros moitas veces. Farano quizáis tamén os seus fillos, os seus amores. Segue aquí, sen presa, ao pé de ningún altar, pai de mundos libres, poeta e perdoado. Muchas gracias.
Hoxe foi un día feliz para todos os que formamos parte do Consello da Cultura Galega e quero agradecer unha vez máis que quixeces compartilo connosco. Boa noite.